trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre pagamos impuestos, contribuyendo a forjar este Estado de Derecho. Y gobierne quien gobierne. Bueno, pois esta sintonía nos indica que os próximos minutos os vamos a compartir cos amigos de Modepen. Está connosco Alfredo Hernández. Alfredo, bo día. Hola, que hai? Buenos Benvido, días. gracias por estar aquí. E hoxe nos acompaña Xavier Pérez Dávila, o profesor Xavier Pérez Dávila, escritor, economista, en fin, xa o presentamos aquí, vostedes saben que é un experto en diversas materias, e neste caso, bueno, pois, Xavier, se te parece, vamos a falar da Lei de Garantía do Poder Adquisitivo das Pensións. Entre nós, a lei das pensións, Efectivamente. Acabamos Muy ben antes. resumido. Claro. Bueno, unha lei que ti me decías agora micro pechado, bueno, ten como todas as súas cousas boas e as súas cousas malas. Así, en liñas xerais, que dirías dela? Ben, a min gustaríame, se queres despois, falar de como se xestou a lei, pero Sí, xa que... ou se queres empezamos por aí. Pois comezamos por aí. Veña, por onde, como se xestou esa lei? Veña. Esta, o primeiro, é a terceira lei de reforma das pensións moi importante en pouco máis de 10 anos. Lembrade, en 2011, a lei de Rodríguez Zapatero, que, resumindo moito, é a lei que atrasa a idade de xubilación dos 65 aos 67 anos. Sí. Nós continuamos a reivindicar a volta á xubilación aos 65 anos, Claro. porque nos parece que é unha crueldade coa porcentaxe altísima de traballadoras e traballadores que desenvolven traballos física e psíquicamente moi exigentes. Despois, 2013, a lei de Mariano Rajoy, que, resumindo moito, intenta reducir as pensións iniciais e conxelar o poder adquisitivo das pensións. E aínda non pasaron 10 anos e ven esta terceira lei, que é a lei que penso que debemos chamar a lei Escribá, que fai parte dun proceso de reforma das pensións moi amplo. Cal é a diferenza desta lei coas anteriores? Eu penso que a diferenza, digo na elaboración desta lei coas anteriores, é que agora hai un novo actor. Cal é ese actor? Un movemento social en defensa das pensións públicas moi, ia dicir poderoso, non é exacto, pero sí moi activo. Que leva na rúa, eu diría que xa case 4 anos, e iso condiciona a lei. Eso é Modepen, Non Modepen só. Entre Modepen e outras asociacións. E outras plataformas, Sí. mas eu diría que mesmo as organizacións sindicais, con puntos de vista algunhas máis próximos aos nosos, outros máis afastados, pero que tamén fan parte. É un movimento social amplo. O que participa. Por primeira vez hai unha preocupación por participar na lei, a lei permite que se participe e xurde así esta nova lei. A mí me gustaría matizar unha cousa para todos os que nos están escoitando, porque temos a manía, isto xa o dixemos moitas veces, pero non hai que insistir moito. Temos a manía que cando eu falo de Modepen, falamos de pensións, estou seguro que unha boa parte da audiencia desconecta, dice, se non é para min, que pos pensionistas. Non. Repito, por enésima vez, os pensionistas xa están cobrando, Isto é para nós, pois que queremos cobrar no futuro. Eso é para que os que temos que estar atentos. Os que están cobrando xa están cobrando, xa nada poden facer, nin para ben nin para mal, pero para nós sí que pode haber grandes diferencias, verdad? Efectivamente, eu penso que unha das leccións desta lei é que cando a sociedade se moviliza, consegue influir na redacción das leis e consegue influir positivamente. Non consegue todos os obxectivos do movimento social, pero sí consegue influir na lei. E de feito, se queres agora, pois falamos de algúns elementos da lei que son resultado directo da presión do movimento social e que non estarían na lei, nin se citarían, se non houvese ese movimento social. Entraríamos por parte, digamos, vamos a ver a parte positiva da lei, o que vos considerades positiva da lei, non? E cal sería? Por onde empezamos? Ben, eu vou citalos e despois, se che parece, ti pregúntasme polos que che resulten máis interesantes. Me parece. O primeiro, eu penso que é moi importante, e isto é consecuencia da movilización social, o que se chaman gastos impropios da Seguridade Social
deixan de pagarse con cotizacións sociais e pasan aos orzamentos xerais do Estado. Pois aí xa tes que matizar. Ben, Explícanos que son ben, eses gastos impropios ben, da Seguridade Social. Eu penso que é bo volver a repetir como funciona o sistema. Aquí estades sentados nesta mesa José, Sí. Chimo, que sodes traballadores en activo. As traballadoras e traballadores en activos todos os meses descóntaselles das súas nóminas unha cantidade que se chama cotización social. E esa cantidade, no mesmo mes, esa cantidade non se aforra, isto é moi importante, no mesmo mes pasa as nóminas das persoas pensionistas. O sistema está pensado para que funcione así. As traballadoras e traballadores en activo financian coas súas cotizacións sociais as pensións contributivas. Pois ben, dende que existe Seguridade Social, se están pagando coas cotizacións sociais, por exemplo, as pensións non contributivas, as pensións das persoas que non cotizaron. Ou se están pagando coas cotizacións sociais as bonificacións ás empresas para fomentar a contratación. Está claro que estes son gastos que non lles corresponden ás cotizacións sociais. Por primeira vez, a Seguridade Social vai deixar de pagar eses gastos que non lle correspondían. E isto por que é tan importante? Porque uns 19.000 millóns de euros, que son moito diñeiro, vai sair do orzamento da Seguridade Social para ir ao orzamento xeral do Estado e vai facer moito máis difícil o argumento ese do déficit das pensións, porque a maior parte do déficit da pensión, do sistema de pensións, estaba motivado porque os traballadores e as traballadoras estabades pagando coas vosas cotizacións sociais cousas que non vos correspondían. Se son os gastos impropios. Efectivamente, esos son os gastos impropios. Bueno, pois explicado. Máis cousas positivas. Ben, unha reivindicación que tiña o movemento era que as persoas que cotizaron 40 ou máis anos non visen penalizadas as súas pensións se se xubilaban anticipadamente. Non o conseguimos, pero sí conseguimos que as que teñan cotizado máis de 44 anos e medio teñan unha mellora das súas pensións. Todas as persoas que se xubilaron entre 2002 e 2021, fixadevos que estamos a falar de todas as persoas que se cotizaron que se xubilaron, durante 10 anos e que cotizaron máis de 44 anos e medios, van ver mellorada a súa pensión. Non é o obxectivo máximo que nos tiñamos, pero é unha conquista social que vai beneficiar a decenas de milleiros de traballadoras e traballadores xa xubilados. Home, que con 40 anos, máis de 40 anos cotizados te dá de sobra, para iso e para máis, non? De que aquí... Sí, pero en caso de que se xubilasen anticipadamente. Anticipadamente, sí, entendido, por iso, poder, a ver, xa o tes pagado, xa o tes pagado. Sí, ben, entendo perfectamente o que queres dicir. Efectivamente, era de xustiza que se lle recoñecese. Nos aspirábamos a máis, a que todas as persoas que tiñan cotizadas máis de 40, que tamén é cotizar, sí, tamén é cotizar. Xa son uns cuantos, non renunciamos, sí, pero demos un paso adiante. Bueno, máis cousas positivas. Ben, outra reivindicación. Eu penso que neste programa, en algún momento, falamos de que estábamos a recoller sinaturas para exixir que se realizase unha auditoría das contas da Seguridade Social. Efectivamente. Conseguímolo. E isto, eu penso que eu quero transmitirlle ás persoas que nos oen, porque ás veces que nos escoitan ou que nos oen, porque ás veces hai un certo desánimo social, que esta auditoría, se está na lei, é porque nos a propusemos, e cando digo nos, digo ese movimento social moi amplo, é porque nos mobilizamos na rúa. E, efectivamente, antes de xuño, de que remate xuño, na lei figura que se vai realizar unha auditoría das contas da Seguridade Social desde 1967 a 2019. E nós estamos certos de que se vai deducir desta auditoría, de que o argumento de que as pensións son unha cárrega para a sociedade vai se demostrar totalmente falso. O que se vai demostrar é que as cotizacións sociais estiveron financiando gastos do Estado que non lles correspondían. Pensamos que é unha conquista
importante. Sí, porque además nos vai a dar unha fotografía moi exacta, bueno, se se fai ben, vamos a imaginar que se fai ben, ¿no? Sí. Esa auditoría. Sí. Digo, e nos dará unha fotografía moi exacta xusto diso, decir, non, mira, nos últimos anos as pensións non son deficitarias, nos estiveron financiando, que con moitos cartos que saían dese peto para outros gastos que non tiñan por que facer. Efectivamente, que isto conecta co primeiro dos aspectos positivos, coa transferencia dos gastos impropios do orzamento da Seguridade Social aos orzamentos xerais do Estado. Pero agora imos investigar que isto veu acontecendo dende 1967. Caramba. E, polo tanto, poderíamos falar dunha grande débeda do Estado Coa Seguridade Social. Haberá que pelexalo, porque, fíxate, o 6 de febreiro, 4 forzas políticas, Unidas Podemos, EH Bildu, Junts, Más País e Compromís, 5 forzas políticas, presentaron no Parlamento a petición de que esta auditoría a realice o Tribunal de Contas. E o PSOE e PP votaron en contra, porque prefiren que o faga a Intervención Xeral do Estado. Nos consideramos que o Tribunal de Contas sería unha entidade máis neutral que a Intervención Xeral do Estado ou a Intervención da Seguridade Social, que son parte de algún del sitio, entón, claro. haberá que seguir insistindo. Pero bueno, que a fagan xa é algo. Sí. Por decir, si está ben feita ou non, xa veremos, pero que a fagan xa é algo, Sí. non? Hai algún aspecto máis que queres destacar? Cito dous que son consecuencia tamén da presión social, que por primeira vez se fai referencia a que se debe manter, e isto ten que ver con vos, as traballadoras e os traballadores en activos, que no futuro debe manterse a tasa de reemprazo das pensións. Que é a tasa de reemprazo? É a relación entre a primeira pensión e o último salario. É dicir, a porcentaxe que a pensión representa do último salario. Canto máis alta é a tasa de reemprazo, mellor é a pensión. Claro. Pois nesta lei figura que se debe manter unha tasa de reemprazo alto, e non para nós, para as persoas que estades en activo. É unha referencia vaga, Sí. Pero está aí. Está. E vos, no futuro, teredes que loitar para que esta referencia vaga se convirta nalgo concreto que vos garanta pensións suficientes. E outra mellora, non son as únicas, pero sí, as máis é unha lei de destacadas, 30, claro. son 30 claro, páxinas do BOE. Evidentemente. Outra que me parece moi importante, por primeira vez conseguiuse que se estableza unha relación entre a pensión mínima e o salario mínimo interprofesional. Iso sí que é moi interesante, Este é verdad? moi interesante porque hai centos de milleiros de pensionistas na Galiza e millóns no Estado que cobran pensións moi insuficientes para vivir. Tendo en conta que o salario mínimo interprofesional está a subir, vaise agora con case total seguridade a fixar en 1.000 euros mensuais por 14 pagas, que se estableza esta relación dá como unha panca, un apoio para loitar pola subida das pensións mínimas. Non quero de ninguna maneira enganar as persoas que non soen, é só unha referencia, non unha concreción. Pero está aí. Pero está aí. Entón, eu Non sei, Xavier, se nos quedaba algún aspecto positivo por citar. os que a mí me parecen máis significativos, eu xa os expusen cando fomos a publicidade. Eu estaba falando da referencia da tasa de reemprazo das pensións e da referencia ao salario mínimo interprofesional. Exactamente. Eu penso que con eses pois expuxemos os que a min me parecen máis significativos. Bueno, pois que ninguén sea suspicaz porque na próxima intervención de Xavier a próxima semana vai a sinalar todos os que lle parecen negativos, que non é unha lei perfecta, ni moito menos, e ten aspectos que non vos gustan demasiado, verdad? Sí, eu, aínda que o próximo día o explicaremos con máis detalle, eu citaría dous. Esta lei, aínda que se titula Lei de Garantía do Poder Adquisitivo das Pensións, non garante o poder adquisitivo das pensións, senón máis ben eu diría que o contrario. O nome lles quedou bonito, por lo menos. Si, o nome quedoulles bonito, o contido menos. E a segunda é un mecanismo de equidade interxeracional novo moi preocupante para vos, para as traballadoras e traballadores en activo, e que no futuro pois teredes dereito a unha pensión, pero
mellor ou peor. Esa é a cuestión. E este mecanismo é preocupante. Bueno, pois iso falaremos tamén. E hoxe non me gustaría despedir sin algo, si te parece, repito, como te facía, o mismo que te decía micro pechado. Si se pode explicar brevemente ben, e se non, pode ser argumento e motivo para unha intervención en exclusiva sobre este asunto. Moita xente di, e o entendemos, e o mellor estamos dicindo unha barbaridade, é dicir, vamos a ver, cunha tasa de paro estrutural que decías ti que pode chegar ao 15%, home, porque alongas a idade de xubilación, o contrario, a curta, para que se creen novos postos de traballo. Isto está ben pensado, unha barbaridade. Sí, eu penso que está moi ben pensado. Hai distintos argumentos para defender a volta á idade de xubilación aos 65 anos, pero hai un evidente. Temos unha tasa de paro, como ti dixeches, moi alta, e ademais que se mantén durante décadas, e unha tasa de paro entre a mocidade aínda máis alta. Sí, a máis alta da Unión Europea con diferencia. Efectivamente. Entón, eu vou poñer o meu propio exemplo. Eu traballei a miña vida profesional primeiro como mestre, despois como profesor de formación profesional. Se eu non estivese xubilado, eu continuaría a ocupar un posto de traballo que neste momento ocupa unha persoa máis nova, contribuindo infinitesimalmente a reducir a tasa de paro entre as persoas máis novas. Entón, non hai xustificación ninguna, non hai falta de forza de traballo, non hai falta de man de obra, entón manteñamos ou reduzamos a idade de xubilación para que nos deixemos postos de traballo que poidan ocupar as persoas máis novas. Bueno, como ven vostedes, eu pretendo que isto non sexa, desde logo, ou nós pensamos que non é un debate ideolóxico, que alguén o pode entender así, porque se trouxéramos aquí un representante, bueno, pois da ala máis conservadora do panorama político español, nos diría que non, que hai que seguir traballando o traballo hasta os 68 para cotizar. Ben, non pretendemos que ese debate, si pretendemos que se expliquen as cousas e, desde logo, a un nivel, ademais, que todos entendamos, fora do debate político, sacando do debate ideolóxico. Isto me parece que todo o que estamos dicindo é razonable e non está marcado por ideoloxía, sino por unha visión do mundo, ainda que calquera visión do mundo con ideoloxía, non? Pero, bueno, en fin, non pretendemos que sea iso. Xaber, moi